minutos, logo a decir como se é o proceso. Empezamos lavando a almeja, quentamos o aceite, poñemos un pouquiño de allo, cando está dorado botamos a almeja, botamos unha guindilla, a continuación botamos as, cando está dorado e abrigo a almeja, botamos a gula, e nada máis, xa non ten nada máis. Despois tense que servir quente, evidentemente, o sabor é un pouquiño fuerte, e ao final, pois, este é o que é o almeja ao antas. You go all the way to being brutal.